Bueno, boas tardes, podemos empezar? Sí. Boas tardes, vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria urxente cos seguintes puntos da orde do día, que é a aprobación da declaración de urxencia desta sesión, do expediente, co punto número 2, do expediente 388/2025, elaboración e aprobación do orzamento, que serían as contestación ás alegacións. Pasamos a aprobar a declaración de urxencia desta sesión. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería o expediente 388/2025, elaboración e aprobación do orzamento. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Boas tardes. Bueno, pois neste punto vaise a resolver a alegación e a aprobación definitiva do Orzamento Municipal 2025. Según consta no expediente do punto que nos ocupa neste momento, no Pleno Municipal, en sesión extraordinaria celebrada con data 24 de novembro de 2025, adotouse acordo de aprobación inicial do Orzamento Municipal para o presente ano. Consta ademais no expediente documentación que acredita que mediante anuncio publicado no Boletín Oficial da Provincia de data 26 de novembro de 2025 estivo exposto ao público, por tanto, o expediente durante os 15 días de acordo ao disposto no regulamento. Segundo consta ademais no certificado que se aporta de Secretaría, únicamente se presentou unha alegación a dito expediente do Orzamento Municipal. Esta alegación presentouse con data 15 de decembro de 2025 por don José Enrique Ubiña Lago en calidade de representante legal do partido político Somos Ribadumia, e en dito escrito de alegación solicitas a este pleno as seguintes consideracións. En primeiro lugar, a estimación das presentes alegacións. En segundo lugar, a corrección do proxecto de orzamento axustando as previsións de ingresos e gastos aos principios legais e incluindo os informes pertinentes e necesarios que xustifiquen as variacións nas partidas económicas, que se cumpra a legislación vixente, que se respeten os principios de estabilidade, sustentabilidade e veracidade, e que se retire o proxecto a súa reformulación íntegra, advertindo expresamente da posibilidade da impugnación en vía contencioso administrativo. Figura no expediente, ademais, un certificado emitido por Secretaría de Intervención, dando resposta a este escrito de alegacións, presentado por parte de Somos Ribadumias, no que se recollen os seguintes extremos. Ante a alegación primeira, na que se indica que hai un incremento desproporcionado do orzamento e insuficiente motivación, se contesta que na memoria explicativa que se uneu no seu momento ao orzamento explícase a nivel de capítulos os incrementos máis significativos que se producen respecto ao ano anterior, tanto no estado de gastos como no estado de ingresos, e o motivo polo cal se producen, con especial referencia ao capítulo 1, 2 e 6 do presupuesto de gastos e o capítulo 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 do capítulo de ingresos. Na alegación segunda, na que se fai constar un incremento injustificado do capítulo 2 de bens correntes e servicios, explícase que no desglose por partidas do orzamento podes analizar que os incrementos máis relevantes deste capítulo correspóndese con incremento das partidas relativas ao SAF. Ademais, o expliquei eu na miña exposición acerca do orzamento municipal, tanto o referente tamén a indemnizacións, e tendo en conta que o gasto de cada un dos servicios e eventos que se teñen producindo ao longo do 2025 se axustan con este presuposto real de gastos que se presentou no seu momento. E no detalle das partidas desglósanse pormenorizadamente o gasto previsto en cada unha delas. Sobre a alegación terceira, na que se fai constar que os investimentos consignados non teñen un financiamento firme, faise constar neste escrito de Secretaría de Intervención que no anexo de inversión que se uneu no seu momento co orzamento municipal xa se indicaban os investimentos que contan con financiamento e os que se financian con fondos propios, constatándose que en todos os investimentos financiados con aportacións de outras administracións están concedidas as subvencións ou aprobados os convenios correspondentes e que se fixeron constar. Sobre a alegación cuarta,
uso previo da modificación de crédito sobre o orzamento prorrogado, faise constar tamén que a tramitación do expediente de modificación de crédito respecto ao orzamento prorrogado está autorizado e permitido de acordo coa legislación vixente. En este exercicio tramitouse un expediente de modificación sobre un orzamento prorrogado debido a que existían obrigas económicas pendentes de pago ou pendentes de imputación que non se puderon aplicar no ano 2024 por non entrar en vigor a modificación de crédito tramitada inicialmente. Sobre a alegación quinta, as bases de execución reducen o control do pleno, faise constar que nas bases de execución se recollen os procedementos para a tramitación das modificacións presupuestarias, da xeración de crédito e das incorporacións de remanentes que respeta a tramitación e competencia das mesmas establecidas na legislación vixente. Sobre a alegación sexta, incremento injustificado das previsións de ingresos pola taxa de recollida de residuos, faise constar en este informe que, según os datos facilitados polo Departamento de Recaudación Municipal, os recibos liquidados correspondentes ao primer semestre de 2025 ascenden a un total de 95.352,50 euros, un só semestre. Hai que ter en conta que, por tanto, o ano vai a ter dous padróns de lixo. A previsión de ingresos por este concepto vese lixeiramente incrementada como consecuencia da non aplicación do presente exercicio da bonificación do 15% que se viña aplicando, que Sogama nos aplicaba a nós e nos aplicábamos sobre os recibos. E sobre a alegación séptima, referente ao incremento das partidas destinadas as retribucións de cargos electos sen acordo plenario, faise constar que a partida correspondente a retribucións de cargos electos recolle un incremento de 1.408,72 euros co fin de axustarse aos datos reais e aplicar o incremento do 0,5% establecido para o sector público. Finalmente, neste informe, faise referencia que cabe sinalar que, según o artículo 170.2, establécese que únicamente se podrán entablar reclamacións contra o presupuesto por tres motivos. O primeiro, por non estar axustada a súa elaboración e aprobación nos trámites establecidos por lei. En segundo lugar, por omitir o crédito necesario para o cumplimento de obrigacións exixibles á entidade local en virtude de precepto legal ou calquer outro título lexítimo. E, en tercer lugar, por ser de manifesta insuficiencia os ingresos con relación aos gastos presupostados ou ben de estos respecto ás necesidades para as que este esté previsto. Suscríbese, ademais, en este informe que as alegacións presentadas non se axustan a ningún destos supostos establecidos no devandito artigo, sendo ditos supostos, como decía antes, os únicos polos que se poderán presentar alegacións a tal documento. Por tanto, deste informe derívase que se deben de desestimar as pretensións de reclamacións contra este presupuesto inicialmente aprobado e, por tanto, tendo en conta a normativa de aplicación, considérase que o expediente se está tramitando conforme a legislación aplicable recollida na Lei Reguladora de Bases do Réxime Local e, polo tanto, sométese a votación a seguinte proposta de resolución. En primer lugar, desestimar as alegacións presentadas ou considerar que non se atopan ningún dos supostos establecidos no artigo 170.2, que anteriormente mencionaba, os tres supostos polos que se pode alegar a un presuposto municipal. En segundo lugar, aprobar con carácter definitivo o orzamento municipal por exercicio 2025 con datos e resumen que constan no expediente e que se aprobou en sesión plenaria con data 24 de novembro de 2025. En terceiro lugar, publicar o anuncio de aprobación definitiva do documento no Boletín Oficial da provincia, inserindo tanto resumo por capítulos e que debe de estar, ademais, a disposición de todos os interesados a través da sede electrónica deste Concello. E, en cuarto lugar, remitir copia á Administración do Estado, así como órgano competente da Comunidade Autónoma. Gracias, Vanessa. ¿Alguna aclaración o observación por parte do PSOE? Sí, gracias, alcalde. Boas tardes, noites a todos. O que temos que decir é que hoxe se trae aquí a desestimación das alegacións e a aprobación definitiva dun orzamento 2025 en decembro, a finais de decembro de 2025. É importante subrayar esta parte. As alegacións que hoxe se pretenden resolver veñen a manifestar cuestións que nós xa advertimos no debate de novembro, que son alegacións que lle son, ademais, moi familiares a este grupo, sobre todo da primeira á quinta.
porque nesas basamos o noso argumentario en moitos aspectos que recollen estas alegacións da primeira á quinta. Existe un incremento moi forte do orzamento, un incremento moi relevante do gasto corrente, menor control do pleno, etc. Non imos a entrar nos aspectos legais nin a discutir a tramitación formal das desestimacións, pero como xa dixen, estas alegacións son boa parte o que nós, desde o Grupo Socialista, dixemos no debate de fai un mes, porque os orzamentos tiñan marxe de mellora evidente en moitos aspectos. Seguimos pensando o mesmo, hoxe non vemos unha explicación política seria que nos faga cambiar de opinión. Seguen sen explicarse ou resolverse cuestións políticas claves como que mellora concreta notarán os veciños sobre o incremento orzamentario, ou que plan de futuro hai, insisto, sin entrar no fondo da cuestión legal das desestimacións, que non o imos a valorar. Este pleno serve, eso sí, para pechar un ano caótico, temos que suliñalo, no plano económico orzamentario, un resumo de como foi o ano 2025 nesta materia, con demasiada improvisación, deixando unha sensación moi negativa para o futuro. Por todo isto, o noso grupo mantendo unha posición coherente, co que xa dixemos no pleno extraordinario de novembro, e sendo de máis breves, porque non teríamos que repetirnos, e, como dixen antes, todo o que dixemos para nós sigue estando en vigor. Non vamos a apoiar a desestimación das alegacións, nin a aprobación definitiva dun orzamento que consolida un modelo que, ao noso entender, non é o ideal. máis nada sobre isto, moitas gracias, en previsión de que sexa o último pleno do ano, que supoño que sí, como fixen o ano pasado, desexarlle a todos os veciños e veciñas de Ribadumia unhas felices festas e a toda a corporación, pois, de forma igual. Felices festas a todos. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo Somos? Bueno, boas tardes, boas noites. O primeiro que quero deixar claro é que dende Somos Ribadumia non compartimos en absoluto a resposta que se deu á nosa alegación e vou explicar o porqué. E vou explicar baseándome exclusivamente na documentación e no informe de intervención. De partida, nin a documentación do orzamento nin a resposta posterior cumpren cos artigos 35 e 88 da Lei 39/2015 do Procedemento Administrativo Común. Estes artigos exixen motivación real, concreta e individualizada de cada incremento e de cada partida orzamentaria. Non abonda cunha explicación xeral, nin con descripcións vagas, nin con repetir na resposta á alegación o mesmo que xa figuraba na memoria. Frases como incrementáronse gastos en mantemento de algún servicio non son aceptables, nin ten motivación, é simplemente fume. E aquí habría que definir en que servicio, canto se aumenta e por que se aumenta. Porque, como di o refrán, o que non se explica ben é porque non se sostén. E dito de outro xeito, é máis sencillo. Calquer veciño ou veciña de Ribadumia ten dereito a saber sen ter que preguntar. Saber en que se vai a gastar cada euro é porque se gasta máis ou menos co ano anterior. E isto deriva directamente no principio de transparencia, da obriga da motivación da Lei 39/2015. Coa documentación aportada isto non é posible porque estamos ante informes de corta e pega que servirían igual en Ribadumia como en Moraña. Como se di neste país, o que vale para todo non vale para nada. Ademais, en contra do que di o informe de intervención, non se aporta ningún documento nin factura que xustifique os incrementos de partidas para encaixalas no gasto real. E insisto, non chega con dicilo, como tampouco chega con decir que a alegación da modificación de crédito está pendente de levarse a pleno. As cousas teñen que demostrarse e demóstranse con documentos. E se se conta que as partidas se axustan á realidade, hai que demostrar esa realidade. E aquí entra a base legal clara, que é a Lei Orgánica 2/2012, que é de estabilidade orzamentaria, cos artículos 3, 4 e 11, que establecen os principios de veracidade, prudencia, realismo e sostenibilidade financiera. Repito, dicilo non chega, hai que demostralo. Na documentación non pode ser máis contradictoria. Na memoria explicativa exponse o seguinte, capítulo 7. Neste capítulo consígnase créditos correspondentes a axudas concedidas e outras xa solicitadas e pendentes de resolución definitiva. Entre outras, Plan máis Provincia, Plan Marco 2025, digitalización arquivo, reforma do mercado municipal,
edificio de novos servicios do campo de fútbol do pabellón deportivo e plan camiño rural. Según o informe de intervención, no anexo de investimentos aclárase que todas as subvencións están concedidas, tal e como dixo e como leu a Concelleira de Contas, pero o anexo de investimentos non di o mesmo. Expón con cargo a que a axuda se solicita, pero non aclara que estén concedidas e a documentación non recolle as correspondentes concesións nin os convenios. Unha vez máis, non chega con poñer no papel, hai que aportar a documentación. Isto vulnera o artículo 173 do texto refundido da Lei Reguladora dos Facendas Locais, que proíbe comprometer gastos en financiamento certo, e o artículo 173.6 que declara nulos os actos con gasto sen crédito adecuado. No tema das liberacións políticas, o informe de intervención intenta encaixar a suba das liberacións dos cargos públicos, os cargos políticos como se fosen unha suba xeral do sector público, como ben dixo a Concelleira de Contas, pero os cargos políticos non son personal funcionario nin laboral. Regúlanse pola Lei 7/1985 reguladora das bases do réxime local e polo acordo plenario de liberacións. Ese acordo non recolle ningunha actualización retributiva. Polo tanto, non hai cobertura legal e a suba é ilegal. Ademais, hai que dicilo que os políticos que se crean con dereitos de funcionarios é indecente, por moito que lle faga ilusión. No tema da taxa do lixo, no informe de intervención recoñécese algo que en relativo ao taxa do lixo, perdón por a pausa, pero como me interrumpiron, no informe de intervención recoñécense algo que o alcalde e a Concelleira de Contas calaron. O recibo do lixo subiu un 15%, según o informe de intervención, pero a realidade non é esa. A realidade é que o recibo subiu un 10%. É dicir, cando os veciños antes pagaban 55, ahora van a pagar 60. E iso non é o 15%. Ademais, detectouse que preto do 20% das vivendas e empresas non estaban pagando. De partida, isto é moi grave. De todas formas, adiante que imos a pedir o listado desa revisión e a relación das accións aplicadas, porque se foi un erro humano, habrá que pedir responsabilidades. No pleno do orzamento, no debate, preguntouseme se subiras os impostos por parte do goberno local. Bueno, pois a resposta é sí. E non o digo eu, digo a secretaria interventora no informe. Porque pasar de pagar 55 a 60 é subir impostos. O máis grave desta suba é que se é sin ordenanza nin acordo plenario. O informe non acredita modificación da ordenanza fiscal nin acordo plenario que xustifique a suba do recibo nin un incremento de ingresos de caso 40%. Isto, repito, vulnera a Lei Orgánica 2/2012, veracidade e prudencia e o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e pode obrigar ao Concello, repito, a devolver o cobrado de máis. É dicir, subistes o recibo sin aprobalo en pleno. Isto é de gravidade máxima. Bueno, chegados a este punto e vendo que a resposta non aclara nada e insiste en ilegalidades manifestas e pretende tapar e con informes o que non se fixo ben, vamos a votar en contra. E advertimos, reservamos o dereito de tomar todas as medidas necesarias para defender os dereitos da veciñanza de Ribadumia, que a diferencia de vos, nos defenderemos con nosos cartos e vos defenderedes a vosa verdad cos cartos dos veciños. E antes de votar a favor, porque entendo que votaredes a favor, advirto que según a documentación estades a punto de cometer 3 incumprimentos legais directos claros, 2 actuacións con risco serio de nulidade, 2 vulneracións graves de principio de obrigatorios e unha desviación grave da función interventora. Nada máis, moitas gracias. Alguna aclaración, observación, Vanessa? En primeiro lugar, que foi un pouco o último que comentaches, hai que ser moi atrevido de decir que no tema da recollida de lixo, nos impostos do lixo, nos recibos do lixo, se subiron os impostos. Hai que ser moi atrevido para facer esa afirmación. Ti sabes por que se incrementou do 26,78 máis ou menos que o que pode pagar un domicilio medio cada semestre a 31,50?
Por que se incrementou? Sí. Acabas de afirmar que o dixen eu e repítoche, está no informe de intervención. Por que se incrementou? Foi un imposto? Por que se incrementaron esos importes? Acabas de decir que era un imposto, que se subiron impostos nos recibos do lixo. Acabo de decir na túa exposición, podes volver a lelo se quere. É unha acusación moi grave e que non é certa, ademais. O que se viña aplicando en Ribadumia era unha bonificación que nos aplicaba Sogama, que se aprobou, non me quero equivocar, pero creo que en sesión plenaria, non lo recuerdo, que Sogama nos aplicaba a nos como Concello unha bonificación do 15% e nós traspasábamos esa bonificación aos veciños que é o 15%, que se faz cálculos do 26,78 que pagaba unha familia media cada 6 meses hasta os 31,50 son xusto 4,72 euros que non son impostos, era unha bonificación que viña aplicando Sogama. Co cal hai que ser moi riguroso co que se di e non podes decir que se están subindo impostos. Sogama nos aplicaba a nós unha bonificación e nós lle aplicábamos unha bonificación aos veciños. Nin se subiron impostos, nin o Concello de Ribadumia subiu impostos, nin cometeu ninguna ilegalidade, nin hai que modificar ninguna ordenanza. Hai que ser cauto co que se di, Sergio. Con respecto ao orzamento, a ver, é que non vamos a entrar moito máis en debate, porque se non vos quedaron, por exemplo, Javier, claros os datos que se expuxeron xa cando demos conta aquí e cando trouxemos a aprobación inicial do orzamento, por que se incrementaba un orzamento municipal para 2025 de 6.762.000 euros, un 40% máis que o último orzamento aprobado, que permite ter este orzamento a gran cantidad de ingresos que tivemos de outras administracións, tanto para gasto corrente como para inversión, senón isto non sería posible, e xa no seu momento se explicou a onde iban destinados. En gasto corrente, principalmente, a servicios sociais. Entonces, o que non queredes entender, tampouco vamos a perder máis tempo en volver a explicalo, porque sería outro debate do orzamento municipal. E pola miña parte, non. Vamos a ver. Primeiro, eu entendo que non quería entrar en moitos apuntes técnicos nin políticos, pero bueno, algunha cousa evidentemente teño que dicir tanto ao PSOE, Javier, como a Somos. Bueno, é que de Somos a cantidad de barbaridades que di en tan pouco tempo é tremendo. É dicir, vir aquí a un pleno dicir que se subiron impostos da basura, eso é ser, non sei se moi atrevido ou cal é o calificativo, porque non quero caer en descalificativos. Creo que Vanessa Jorge, que xa dou unha explicación, creo que moi aclaratoria, pero é ser moi atrevido. Dicir, unha cousa é a política, unha cousa é traballar para os veciños e outra cousa é andar de bulo en bulo a ver si os veciños... Aparte, eu creo que eso é un insulto á inteligencia veciñal. Dicir, eu creo que o comportamento de Somos Ribadumia, e ti que eres o representante de Somos neste goberno, creo que é un insulto á inteligencia veciñal. A min pareceme grave, é dicir, eu creo que nos queremos apartar totalmente, incluso de contestar, porque creo que caer nesas valoracións políticas que facedes deste Concello de Ribadumia, creo que vos non podedes gobernar Ribadumia, é dicir, que xente como vos que poida pretender gobernar Ribadumia co vosa interpretación da norma, eu creo que eso é un peligro. Independientemente de todo eso, e eso sí que vai para os dous grupos políticos, nos non facemos informes, nin nos... porque para iso están os técnicos, non? Nos podemos facer valoracións políticas, podemos decidir onde invertimos, como invertimos, eso sí o facemos nós. Pero despois o que é a xestión
técnica, pois evidentemente moitas desas cuestións que acabas de mencionar, aínda que queiras falar dos políticos ou deste equipo que goberna, creo que estás utilizando aos traballadores municipais. E iso tendes que reflexionar sobre eso. Iso é así, porque non é un ataque. Eu vou a defender aos traballadores municipais. Eu vou a defender os traballadores municipais. Pero tendes que entender que non é un ataque a nós. Porque todas esas cuestións técnicas, nós, como políticos, é que non temos nin que entrar. Si alguén desconfía de que hai algún político do equipo de goberno pois non utilizamos ben os fondos públicos, pois hai un juzgado sin ningún tipo de problema. Pero como este equipo traballa con toda a honradez, aínda que non o queirades recoñecer, sobre todo somos, refiro a somos neste caso, aínda que non queirades recoñecelo, traballamos con toda a humildad e con todo o que podemos facer por e para os veciños. Si alguén considera que hai un euro mal xestionado ou utilizado dunha maneira que non se corresponde, pois evidentemente, pois para iso están os juzgados, xa o dicía antes, o sea, por lo tanto, nós temos a conciencia moi tranquila de como xestionamos os recursos públicos. Mira, independientemente de todo, porque estás mezclando cuestións técnicas, puramente técnicas, de traballadores con políticos, e eu creo que hai que saber distinguir o que facemos a parte política do que fan a parte técnica. O que non podes elevar por diante a todos os traballadores ou os traballadores relacionados cunha área para podernos tocar a parte política, porque ao final pois estás facendo un traballo pouco serio e pouco eficaz. Eu sigo insistindo en que teño que seguir defendendo, e vamos a seguir defendendo aos traballadores municipais. E se algunha cousa hai que mellorar, non te preocupes que xa estamos no camiño de mellorar. Pero válevos todo, é dicir, si queremos dar formación a traballadores municipais para que as cousas, si cabe, funcionen mellor, hasta iso tamén sodes capaces de criticar, pero que aparte, personales con o sea, moi cualificados, moi cualificados, e sodes capaces e tendes a capacidade de poñer en duda a súa profesionalidade de tantos anos. Eu creo que vos falta algo. Sergio. Eu creo que a ti personalmente, que eres o cabeza visible, tes un problema. Pero moi grave. É dicir, que queiras convertir o Concello de Ribadumia en un circo político, técnico-político, eu creo que é moi grave. Evidentemente, a nós tampouco nos preocupan estas cuestións, si nos preocupa a boa xestión, e nós como políticos, porque aquí nadie fala que antes unha obra valía 30.000 euros e hoxe vale 60.000 euros, e iso non é culpa deste equipo de goberno, iso é culpa, si queres, do goberno de España, de como funciona a economía, si queres chegar aí, do cal ti tamén estás aí nesa parte, o sea que si algo queremos falar, pois tamén podemos falar deso, pero eu creo que nos vamos a centrar máis na... Ti estás precisamente na parte esa dos extremismos, non sei se me entendes o que quero dicir, estás na parte dos extremos. De todas as maneiras, eu non te interrumpín, pero que si perteneces a esa parte deses extremos, non? Ti eres capaz de querer gobernar e ao mesmo tempo facer a oposición ao mesmo tempo. Entonces eu repito unha vez máis que neste mundo ou se sopla, entendes o que quero dicir? Non se pode facer ao mesmo tempo soplar e absorber. Son dúas cousas distintas. Se soplas, e se absorbes, absorbes. O que non se pode facer é dúas cousas ao mesmo tempo. Nos respondemos con traballo feito no Concello. É dicir, nós podemos dicir que a día de hoxe ao Concello de Ribadumia non lle costou un solo euro, porque temos que dicir, antes de seguir avanzando, que o Concello de Ribadumia non incrementou ningún imposto ni ningunha taxa desde fai anos. Hai que dicir alto e claro para que a todos os veciños nos quede claros que este Concello de Ribadumia, este equipo de goberno, non incrementou ningún imposto, non modificou ningún imposto, e isto é así, porque isto é así, entendes o que quero dicir? É que estás engañando aos veciños,
É dicir, a palabra, eu non sei se é cara dura ou non é cara dura, pero é que estás despreciando a intelixencia dos veciños. Este equipo de goberno ten que quedar claro que non incrementou ningún imposto, non subeu ningún imposto, non modificou ningún imposto, non modificou ningunha taxa. E pese a elo, seguimos facendo unha xestión para ter un concello de primeira. Pero hai que dicir de primeira. É dicir, é que non hai ningún concello que a día de hoxe teña 4 servicios de limpieza por todos os concellos de todos os rueiros. É que isto é así. Alto, é claro, por esos gastos generales, cando falar desde gastos generales, pero nós seguimos defendendo isto. Pero, como dicía antes, o cambio do césped do campo de fútbol foron, pois, 270.000 euros, 280.000 euros, se leulles gratis ao Concello, porque buscamos a financiación nas distintas administracións. Se estuvera desgobernando ti ou estuvera desgobernando vos, pois ao mellor había que poñer, pois, non sei, posiblemente euros, non sei se me entendes o que quero dicir. O calo Concello de Ribadumia sin incrementar impostos, pois seríalle bastante difícil. Pero podemos falar o mismo proxecto que estamos executando ahora, 1 millón de euros, que vamos a mellorar precisamente a entidade deportiva, Umia Club de Fútbol, e ao mesmo tempo todo que é a parte de recreo da zona de entre o campo de fútbol e o colexio. Ese proxecto que costa 1 millón de euros e que está financiado 100%. Estamos falando de 1.074.000 euros, pero estamos falando que estamos levando obras en Sisán por 120.000 euros. Estamos falando de que se fixeron obras en Lois, ahora mismo unha de 60.000 euros na Medoña, pero que están en marcha 2 obras máis, unha na Cruz en torno a 120.000 euros, outra en torno na Picoña en torno a outros 110.000 euros, se non me confundo ahora mismo. Pero é que estamos levando a cabo a Plaza de Abastos un proxecto de 160.000 euros, pero que se fixeron melloras na obra na escola de infantil de 0 a 3 anos, de 140.000 euros de mellora e eficiencia enerxética. Os parques infantiles que puxamos en marcha ou que se melloraron e que se sustituíron, estamos falando de 160.000 euros. O incremento do gasto da servicio de conciliación. Tendes que saber que este ano aproximadamente en conciliación neste concello, que somos o concello número 1 e que tendes que presumir de concello. Isto é así, isto hai que dicirlo así alto e claro para que se sepa. Somos o concello que en servicio de conciliación, para ser un concello de 5.250 veciños, estamos falando que temos o mellor servicio de conciliación. Aquí estamos falando de aproximadamente 160-180 nenos pasaron este ano aquí polo concello, pero que estamos, aparte, financiando a algunha entidade cultural ou deportiva ou social con 4.000 euros tamén para servir de conciliación. É dicir, que o Concello de Ribadumia xunto con esas entidades, porque ao final a esas entidades que prestan servicios de conciliación, todos os mantenimientos lle costan ao Concello, e o Concello de Ribadumia ten a disposición precisamente de darlle esa logística tan necesaria para que poidan levar a cabo un servicio de conciliación, para que todos os pais e nais pois poidan precisamente seguir coas súas labores. É dicir, é que somos o Concello número 1 en todos estes servicios, e vendes vos a poñelo en duda. Hombre, eu creo que tendes que recoñecer e tendes que saber que somos o concello que mellor servicio de conciliación presta. Pero que o transporte do CRA, que me está apuntando a concelleira, somos o concello que non hai moitos concellos, ou dicirme algún concello, que lle ten un servicio de transporte do CRA. Algo moi demandado precisamente pola entidade, polo CRA. Precisamente para poder conservar os CRAs no Concello de Ribadumia. E todo iso se pode poñer en duda así tan facilmente. Eu creo que fai falta unha reflexión, porque estos son realidades, non estamos falando por falar, estos son realidades. Pero estamos mellorando servicios sociais que a veces algún quere tratar de poñer en duda a calidad dos servicios sociais. Este equipo de goberno fixe unha actuación moi importante nos servicios sociais, precisamente de aforro enerxético, e poder dar un mellor servicio. E seguimos traballando para poder dar un mellor servicio. E ao mesmo tempo estamos contratando precisamente un técnico para que poida dar servicio máis claro e eficaz neste concello, digitalizando e mellorando precisamente a xestión municipal. E vos, cando queremos mellorar a xestión municipal dos servicios sociais, poñedervos en contra, aínda por encima. Hombre, eu creo que vos falta un pouco de sensatez. Falta vos saber estar, dice.
É dicir, todo isto se pode poñer en duda. Teremos que mellorar algún aspecto que posiblemente, pero que está en marcha, que estamos máis cerca, precisamente que tarde. Entonces, tampouco vamos a entrar en moitos máis detalles. O que sí está claro é que as alegacións por parte de Somos son para bloquear a xestión municipal. E aos veciños de Ribadumia tenlle que quedar claro que todas as alegacións que presentástedes desde o ano pasado, que vindes presentando alegacións e vindes intentando poñer pedras no camiño, é para bloquear a xestión municipal deste concello. E isto é así. E iso ti eres o representante dese grupo político, Somos. No, pero eu non te molestín, eu deixeixe a túa intervención, e isto, pois é así, tal e como estou dicindo. Nós, este equipo de goberno, quere informar, e debemos de informar aos veciños de Ribadumia que Somos o único que busca é ir en detrimento do interés general. Sabes o que é ir en detrimento do interés general? Pois vos, o que estades precisamente con esas alegacións é ir en contra dos intereses de todos os veciños. E, polo tanto, o que buscades, porque o vosso obxectivo é retrasar a tramitación administrativa ou a xestión administrativa do Concello. E isto é unha realidade. Este equipo de goberno considera, e somos conscientes de que presentar alegacións é unha ferramenta democrática, ten que ser así, lexítima e necesaria cando se ejerce de forma responsable. Pero cando se ejerce de forma irresponsable, a ver, eu creo que hai que ser un pouco serios. O uso reiterado e carente de motivación real supón un obstáculo para a xestión. E vos o que estades precisamente caindo nesas alegacións, poñer trabas administrativas, crear máis burocracia, porque ao final todo iso crea máis burocracia, e ao final necesitamos unha persoa precisamente para dar resposta aos equipos da oposición, neste caso somos mayoritariamente, entendes? Por lo tanto, nós como Concello, nós buscamos unha xestión transparente, rigurosa e orientado ao interés general, e vamos a seguir traballando precisamente para cumplir con eses obxectivos. O Ayuntamiento de Ribadumia, nós, como equipo de goberno, o que denunciamos é o uso partidista das alegacións, para entorpecer os proxectos municipais. E nós vamos a seguir traballando coas mesmas ansias en apoio a todos os traballadores do Concello, mellorando aqueles aspectos que consideremos oportunos, pero evidentemente o que non vamos a permitir é que ese uso injustificado das alegacións que se presentan poidan entorpecer ou enturbiar a xestión ou a mellora de proxectos ou a consolidación de proxectos para os veciños de Ribadumia. E todo o que dixen é unha realidade, desde A hasta a Z. O mellor servicio de conciliación que hai na comarca, e cada concello me imagino que defenderá o seu, pero Ribadumia é unha realidade que temos que defender o noso. Moi poucos concellos poden prestar un servicio de transporte do CRA e moi poucos concellos poden presentar un servicio de conciliación para máis de 160 nenos. Mais toda a logística para os distintos colectivos deste concello, a parte das distintas obras e das distintas actuacións. Ahora mismo se levaron a cabo unha mellora de iluminación no concello, no campo de fútbol de Ribadumia, en torno a 100, 110, 115 mil euros. Precisamente. E temos as mellores instalacións, e hai que presumir de que temos as mellores instalacións municipais para que as nosas entidades deportivas poidan facer a práctica deportiva e poidan competir. E temos que seguir mellorando. Precisamente, temos que seguir mellorando, pero isto é así. Por lo tanto, creo que somos un concello que estamos aproveitando cada recurso, porque hai que repetir que o Concello de Ribadumia non subeu ningunha tasa, aínda que queiras dicir que se subeu. E temos que dicir que o Concello de Ribadumia non incrementou ningún imposto, aínda que queiras dicir que se incrementou algún imposto. Ou aínda que queirades. O Concello de Ribadumia está facendo unha xestión pois moi transparente, que sin subir impostos e sin subir tasas tratamos de aproveitar os máximos recursos posibles para dar o mellor servicio posible. E a día de hoxe,
pode haber cousas que se poden mellorar, que se pode falar tamén, pero evidentemente somos un concello que si empezamos en Sisán e rematamos en Lois, que vayamos co cuarto servicio de limpieza de mellora de rueiros, a parte das distintas obras que estamos facendo en cada unha das parroquias, pois, bueno, creo que pouco máis hai que dicir. Dito isto, pasamos a votar este punto, pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que sería a aprobación do expediente 388/2025, elaboración e aprobación do orzamento. Votos a favor? Votos en contra? Pois nada, damos por rematado este pleno, esta sesión extraordinaria urxente. Moitas gracias, felices festas, boas e felices festas a todos os membros da Corporación Municipal e, sobre todo, tamén a todos os veciños deste concello. Moitas gracias.